facemos esta actuación dos contos a carón da lareira. Maquelena vai seguir con nós, vale? Habrá máis cousas, pero o que pecha isto é o grupo de quinto B con un conto no que unha alumna, que é Jessica, que todos coñecedes, é a protagonista, lee Laura e van a escenificar o conto, de acordo? Sí. Entonces, damos un aplauso para... Empezamos, recordade, a boa retareda, como é unha velliña, os velliños repiten sempre as mesmas historias, como se fora a primeira vez. Adiante, boiña! Ola, son a boa retareda, viven en Peregues, e ven? Teño 16 anos e tamén ainda ven unha vía de televisión. Polas noites, a nosa diversión era contar contos a carón dunha lareira, con esta da biblioteca. Por iso vim aquí, invitada pola bibliorata para escoitar contos, sei que de bruxos. Bruxas, xa me teredes, ai si, pois escoita este conto titulado Jessica non crían bruxas, e así aprenderás moito máis. Jessica era unha nena que xa non cría en bruxas. Non cría nas típicas bruxas feas e vellas que voan en escobas e asustan aos nenos, aínda que está comprobado que asisten. Ni moito menos cría nas bruxas modernas, guapas e novas que visten vaqueiros e bailan rock, e que tamén existen. Jessica críase moi maior, xa non lía contos de fadas, príncipes encantados nin ras que falan, xa non cría en Peter Pan. Un día, a profe anunciou que se celebraría unha festa de disfraces no colo. Jessica puxose moi contenta e decidiu disfrazarse de bruxo. O día da festa, todos xogaban e rían, comían castañas e galletas de cabalo. Algúns disfraces eran estupendos: policías, heróis, Tarzán, indios, princesas, ata unha nena se disfrazou de vaca. Jessica descubriu outra bruxa e sentiu envexa. A outra bruxa ia perfecta, con emburras, uñas larguísimas, esquiroxos dentes amarelos e chapéu de cucurucho. Parecía de verdade. Jessica achegouse a ela por detrás. Quería descubrir que nena se disfrazara tan súper, así que lle deu un botirón dos pelos para arrincarlle a peruca. Entón quedou patidifusa. Non era unha peruca, era unha bruxa de verdade. Pero ti, nena, como te atreves a tirarme polos cabelos? Vas a enterar por cretina. A pobre desmaiouse do susto. Todos pensaron que foi por culpa do calor ou por un atracón de castañas, porque ninguén, só Jessica, vira na festa a bruxa de verdade. Para os outros era imposible. Desde entón, polas noites, Jessica pasaba o medo de aupa e dormía coa luz encendida. E ás veces aparecíase en soños a bruxa das festas, con outras bruxas que lle movían a cama, apagabanlle a luz, metíanlle un pelo pola orella e facíanlle 1001 trastadas. Unha noite, as bruxas obrigaron a beber un brebaxe marrón, dulzón e espumoso. Dixéronlle que grazas a ese brebaxe convertiríase en bruxa ao cumprir os 13 anos, como xa lle sucedera a moitas outras nenas. A partir de entón, Jessica vía bruxas por todas partes: a profesora, a libreira, o bedel, a directora, a cuidadora, a municipal, as mamás, todas lle parecían bruxas que foron nenas que non crían en bruxas. Decidiu librarse daquel terrible medo e volveu ler moreas de contos, como cando era moi pequeno, porque entendeu que a súa salvación estaba neles. E durante meses leu todos os libros da biblioteca do seu colexio, ata que atopou o que buscaba nun conto. Dicía o conto que os maleficios das bruxas rompíanse de dous xeitos:
unha co primeiro bico dun príncipe azul e outra cun elixir máxico. E viña a receita, era esta: medio vaso de auga, unha cucharada de aceite, un trevo, unha pata de saltamontes viudas, un berberecho, un limón exprimido, un dedo de leite, outro de viño, un pelo con 3 nós, allo en pó e azúcar a discreción. Axítase antes de usar, beber só un grolo mirando a lúa e gritar pujicando. Despois cepillarse os dentes e tomarse un caramelo. Pujicama! Jessica preparou o elixir, bebendo e dixo as palabras máxicas. Logo quedou dormida e dende entón non ten pesadelos. Pero agora cree nas bruxas, tanto que está buscando o seu príncipe azul, por se non lle fai efecto elixir cando cumpre os 13 anos. E ademais, agora Jessica lê moitísimos contos. Aquí se acaba este último conto. Recordade que, para que non vos pase como a Jessica, tedes que ler moitos contos. E tamén ela preparou unhas galletas especiales con esta pócima. Moxa, moxa! Que me interrompe cando estou falando que non me ajusta nada? Aquí, moxa! Ai, a boa recalera educación que as persoas maiores, verdad, que hai que respetalas. A boa, que tal, que me queres? Quero che dicirle que non estou de acordo contigo de que se acaben os contos. Pero a boa é que teñen que acabarse. Pero, escoite, non se preocupe que eu vou na levar para a súa casa da Pereira cando acabamos aquí ás 4:15. E así compro un queixo tamén, né? E voulle comprar un ordenador. E así polo ordenador, verdad que pode ver nos blogs da biblioteca todos os contos que facemos nós? Sí! Que? Non teño problema, que non teño vacas onde me fai falta ordenador. A boa. Ai, madre mía, como lle explico. Non lle dixen ordenador, dixen de ordenador. Pero mire, cando a leve para casa, xa lle explico eu o que é eso. Vale, de acuerdo? Vale. Eu tampouco marcho. Pero vamos a ver, Puca, isto que é unha rebelión ou que é o último día e agora protestame todo o mundo. Vamos a ver, Puca, mira, escoita, ti non marches, home, ti tens que quedar ainda aquí, porque te tens que contar aos nenos no blog, recordas? Moitas cousas de bruxas ainda, home, entón ti non marches. E agora que me falas, aproveito a ocasión para preguntarche, Puca, queridos, a que fuches tú? A que sí? O que lle subeu as mesas, os nenos todos, e cando viñeron recreo? Non, as mesas non, as sillas. Atoparon as sillas arriba das mesas? Sí! Como que non? A que fuches ti tamén a que puso e escondeu as chaquetas, os estuches, os nenos de segundo debaixo dos pupitres? Eu non fun. Logo que foi, queridinho? Fuches ti. Pero... Mira, sabes que che digo? Que te vou castigar comer 400 kilos de caramelos para que che caigan os dentes todos ao chao por mentireiro. Non me callen na barriga. Mira. Pero vamos a ver, que pasa aquí? Que quero acabar o conto que temos... Vai tocar e temos que ir para arriba, pero... Que lle pasa a ti? A boa, a ver, que lle pasa, boín? Nenos, facedeme un favor. Ai, pois nenos, non é comigo, eu marcho. Sí. Nenos, facedeme un favor? Sí. Ai que sí, a boa, falle un favor. Berrade todos, Mari. Pereira, pero vou me levar para casa. Pero mira, boa, gracias, pero voulle prometer unha cousa, que estamos nenos aquí, unha promesa non se pode romper, a que sí? Sí. En decembro vai haber aquí, hai na cole da biblioteca, algo chulísimo, como lle gustan a boa tantos contos, que se estamos nenos de sexto preparando. E entón vou ir a buscar para traerlle. Está así máis contenta? Bueno, seguimos tirando.